Se verei o que usted acaba de falar con respecto da cabalgada. Con respecto a ten preguntas sobre unha factura que había, que teño incluso aquí a factura, que era, preguntaba sobre que actuacións e instalacións deportivas. Vamos a ver, é unha factura dun proveedor que ten varios conceptos que vostede pode mirar cando queira, e son de distintos sitios. O que fan, normalmente, que me corxe secretario se non é así, é que ponen o concepto según a cantidade, a que sea a maior cantidade. Hai actuacións no Colexio da Silva na pista de tenis, en toda a Valla, que estaba en Boca. Hai actuacións no Portalón. Hai actuacións en diferentes sitios que vostede pode coller a factura e mirarlo. Entón, pon instalacións deportivas, pero son en diferentes instalacións do concello. O centro de día, non? Si, podrá ser. Depois preguntou vostede polo centro de saúde, que por certo na acta hai unha que ouvi despois que o centro de día, porque é normal, cando estamos facendo preguntas, se recolle a secretaria para o centro de día, centro de saúde, e hai unha das preguntas que fai, polo decreto que fai referencia, pois é do centro de saúde. Que lle preguntaba que tipo de... que obra era, pois era que se estropeou a tubería, se perforou, e empezou a sair auga, e chamamos a un fontaneiro e foi inmediatamente a solucionar, e esa actuación que viña aí. Alguna pregunta máis? Había unha pregunta sobre o centro de día, sobre usuarios, e tamén decirle que xa estamos justificando os gastos, que pode pasar a comprobar cando tenga o despacho, e logo a memoria justificativa de gastos, do saldo que tenga no centro de día, negativa, e por que me pregunta por usuarios, pero non hai relación, porque sei o argumento que vostede me Non, eu estaba preguntando cantos somos vecinos, cantos usuarios. Que lle vou a contestar eso, pero son 8 vecinos de Lousame. Vale. E outra, bueno, xa quedou antes, xa me dixo que iba a contestar, ou vamos pasar na relación, cando falamos do abogado. Ah, sí, xa lle dixen outros casos. Gustaríame... E tamén lle preguntou por as visitas ás minas, as que foron en visita organizada, non? Como vistemos toda a relación. Non, se non son moi... Están mes a mes, día a día, pero a día de hoxe superan, a día de hoxe, superan xa as 300 persoas deste ano. Finais do 14. Este ano. E guiadas o ano pasado son 800 persoas. Guiadas. Sin guiado podemos... Poderán ir. Pode enseñar para que vexa usted que non falta a verdade. Esta é a convocatoria do pleno de novembro. Aí con ordinario... Sí, eu teño aquí as actas que non as fixen eu. Non, a acta fixose despois, pero eu estou dicindo que a convocatoria... Sí, pero acabo de lela. E volvo a dicir, este foi o último venres de mes, non foi o terceiro. O miramos despois... O vai a mirar despois o secretario. Na acta, Lle digo que o mirará a secretario chegará arriba, comprobaremos, pero seguireu o número de plenos que houve por meses, se trataron os temas, fixemos que todos de preguntas, en todos eles non ten. Alguna pregunta máis? Levantamos a sesión. Non sei... Mira, para facer unha pregunta. Non sei, por favor.